Grazas, presidente. Ben, eu quero empezar pola intervención do Partido Popular porque hai algo onde non nos entendemos e es que parece que é imposible entendernos. Subir ou baixar impostos define moito. Baixar os impostos directos é un ataque ás clases máis desfavorecidas, porque precisamente nos impostos directos é onde asiente o gran capital pode aportar para que esas necesidades da xente máis desfavorecida podan ser cubertas. Sempre que se baixan os impostos directos, se perxudica os máis pobres e se beneficia os máis ricos. E que eso se lave cés, que se non entendemos eso, partimos de propaganda. Queren vostedes realmente baixar impostos que favorezcan as clases populares? Baixen o IVE. Suban o IRPF, baixen o IVE. Suban os impostos directos e baixen os impostos indirectos. E o demais é pura propaganda. E a xente o sabe. Por eso sucede o que sucede ahora de votar, porque a xente non mira esa política social plasmada nas accións da Xunta, todo o contrario. Por un lado vai o discurso e por outro lado van as medidas que realmente se toman e que van en grave prejuízo das clases populares. Ese é o gran problema. Que queremos que se a oposición quere aumentar a débeda e que endebedarse non é bo ni é malo. Depende para o que un se endebede. Claro, si nos endebedamos para favorecer os amigos e abandonar a maioría social, pois moi mala débeda. Pero si nos endebedamos para facer un hospital público, bien, si nos endebedamos para facer un hospital privado, mal. Depende para que un se endebede. E vostedes están creándolle débeda ao país para favorecer os intereses económicos de determinados grupos. Ese é o problema do endebedamento. En canto a Risga, bueno, claro, falaron de políticas, a tarxeta familiar dos 100 euros, as axudas a enerxía de 2 meses o ano, pero de verdade que alguén pensa que eso vende algo? É que se cambiou, non estamos, política social non é política católica de esmolas, non estamos aquí pedindo esmolas, nin se ven aquí a legislar esmolas. Se ven a legislar para conseguir igualdade. E iso que vostedes non fan. Por iso se reclama máis aportacións para a Risga, porque aumenta o número de persoas, porque vostedes son incapaces de crear emprego de calidade. E o emprego que crean leva xente a seguir bebindo da beneficencia. Por iso, ninguén pode creerse a política social dun Partido Popular que leva castigando a este país anos e anos e na última etapa 7 anos. A un Partido Popular que aprobou unha reforma laboral sangrante que condenou a miseria a clase traballadora, que acabou cos seus dereitos, que acabou coa negociación colectiva. Como lles van a creer si todo o que fan vai en contra dos intereses das clases populares? Por iso eu vou votar a favor de todas as emendas da oposición, emendas dirixidas a protexer o noso idioma, a poñer en valor o noso idioma e a nosa cultura, emendas dirixidas a recobrar talento que está no exterior, emendas dirixidas a crear equipas de investigación en Galiza que lle dean a este país estabilidade e futuro. Emendas dirixidas a ampliar o software libre ou a crear un dispositivo único de loita e prevención contra os incendios forestais. Non ese ente que teñen vostedes que discrimina os traballadores de outro, onde traballan con distintos dereitos, con distintos medios técnicos, con distintos medios materiais. Un auténtico caos o que teñen montado vostedes aí por intereses de alcaldes do seu partido, por intereses localistas, para darlle o que queren para que vendan esa política que fan vostedes. Como apoiarei todas as emendas que vostedes rexeitan sobre vivenda pública ou as que rexeitan sobre violencia de xénero, sobre igualdade de xénero, sobre asistencia xurídica. Hai, dende logo, o que decíamos, falta de diálogo, falta de entendimento, falta de entender a esta sociedade, de entender e de escoitar. Por iso, as emendas da oposición foron todas rexeitadas. Non hai ninguna explicación
para que o Partido Popular se suba no machito, diga que los demás están todos equivocados, que solo tenga razón. Pues si solo tenga Partido Popular a razón, así les va. Se quedarán solos y acabarán por desaparecer en su miopía social. Nada más. Gracias, señora Martínez.